Os nacionalistas cualifican de chapuza as obras de rehabilitación que se comezaron a executar na Ponte en Afonso entre os concellos de Outes e de Noia. Xa cando se presentou o proxecto, dende o BNG propuxeron a recuperación do peitoril de pedra orixinal en lugar da varanda metálica proxectada inicialmente. Aínda que daquela a Xunta non tivo en conta a proposta dos nacionalistas, semella que agora si optou pola colocación dunha varanda de pedra, pendente da autorización de patrimonio. Agora van poñer, ou queren poñer, un peitoril de pedra e nós preguntámonos, bueno, e por que un novo peitoril de pedra e non o peitoril orixinal? Esa é a primeira cuestión que queremos que nos respondan. A segunda cuestión é, por que motivo exactamente está paralizada a obra na Ponte en Afonso, se houve unha modificación do proxecto, que se negaron a modificalo cando nós o propuxemos, e, en todo caso, se hai unha modificación do proxecto, queremos saber tamén en que consiste, que custo vai ter e exactamente cal vai ser o resultado final. Para o BNG esta é soamente unha mostra máis do escaso respeto amosado pola Xunta por este ben patrimonial, posto que din a rehabilitación non se axusta nin ao aspecto nin á capacidade orixinal da ponte. Falamos dunha ponte medieval a que lle meteron encima unha lousa de formigón que contradí desde o principio a propia lei ou normativa de patrimonio e rehabilitación, donde se lle está metendo unha sobrecarga a unha ponte medieval que foi pensada para o paso de peóns e de carruaxes. E creemos que eso non se está contemplando. E a día de hoxe, nós somos coñecedores que no leito do río hai pedras que caeron polas maquinarias pesadas que estuveron encima para esta chamada rehabilitación. As súas demandas non son novas, posto que cando se iniciaron os traballos, os nacionalistas xa solicitaran sen éxito a súa paralización cautelar. Insisten ademais en que o proxecto non estivo a exposición pública nos concellos afectados, polo que non se puideron incorporar alegacións veciñais.